Debido a esta situación económica financeira no Concello, que non sendo a mellor dos mundos posibles, sí que foi mellorando moitísimo nestes últimos anos, nestes últimos tempos, pois hoxe podemos facer fronte a unhas novas condicións financeiras que o Estado propón para os concellos, para as entidades locais que tuveramos operacións de endebedamento na primeira fase, aquela de hai 2 anos, de pago a proveedores. Si ben si que daban posibilidades para refinanciar a débeda en vez de 10 anos a 20 ou ese tipo de cuestións, desde o Concello para nada quixemos facer eso, sino todo o contrario, que é optar a unha modalidade que significa que temos que nos baixan o tipo de interés, o tipo de xuro que temos que pagar polo préstamo vivo que temos durante 8 anos que nos quedan, aforrando durante a vida dese préstamo aproximadamente uns 100.000 euros, no caso de que o Concello adopte varios acordos. En primeiro lugar, que se comprometa a adhesión dun programa para favorecer as facturas electrónicas, é dicir, para que os provedores, para que a xente que traballa co Concello de Ribadeo poida, dunha maneira moito máis áxil, meter as facturas a través de plataformas electrónicas. De aí que os procesos de xestión e de pago vanse ver moito máis reducidos do que xa están a día de hoxe, non? Por outra banda, temos que comprometernos a que cando menos o 30% das autorizacións e licencias de inicio de actividades pois teñan que ser sustituídas por declaracións responsables, algo que favorece precisamente a abrir negocios, a abrir industrias, a abrir comercios aquí en Ribadeo. E a día de hoxe non só non estamos no 30%, sino que estamos aproximadamente xa no 50% de todas as autorizacións que damos, co cal este principio tamén o cumpriríamos. Polo que, cumprindo estes criterios, estes compromisos, pois o Estado nos vai reducir uns 140 puntos básicos no tipo de xuro, o que ven resultando na vida desta amortización deste préstamo uns 100.000 euros aproximadamente. Por lo tanto, é algo que non vai en contra de ninguén, é algo que sí que podemos facer para mellorar un chisquiño máis a nosa situación económica financeira, que dista moitísimo e para ben da que podía darse neste mesmo Concello hai 7 ou 8 anos, a pesar de que os ingresos están comprometidos, dado que non hai tantos ingresos nin para este Concello nin para outros como había tempo atrás, pero, bueno, pues por un rigor na xestión, nos ingresos e nos gastos, pues vamos mellorando día a día.